Boas tardes a todos os que estades na sala. O primeiro que debo de facer son darlle os meus agradecementos a Elena Candia por pensar en min. Non só por pensar en min, sino pois, despois de unha serie de conversas, pois contar comigo para o proxecto da cidade de Lugo. Isto trata de ser unha segunda oportunidade. Habitualmente na vida, en poucas ocasións, dispós de segundas oportunidades. En este caso, pues, presentase esta oportunidade para poder dar continuidade a un traballo que iniciei fai aproximadamente 4 anos e que, bueno, pues, se veu truncado en un momento determinado, non? O sea, ao meu espírito, a miña intención é dar continuidade a un traballo que xa viña iniciando no ano 2019. Por outro lado, quero manifestar que isto para min é unha oportunidade de crecemento profesional e personal, que neste momento pues, non vou a deixar pasar por diante. O sea, a oportunidade que se me presenta de poder adquirir o compromiso de, en caso de que de que o Partido Popular alcance a alcaldía de Lugo, pois poder dirixir a empresa municipal de Bisdusa, para mí é un reto profesional e un reto personal que non que como toda persona non debe de deixar pasar por diante nin desaproveitar. E Bisdusa é unha gran ferramenta. Vale, e Bisdusa é unha gran ferramenta que prácticamente desde a súa constitución está infrautilizada. Limítase a actuacións moi concretas históricamente veñen desarrollando, como pode ser os alquileres sociales, en colaboración coa Consellería de Benestar, a subvención de cada vez menos, un pouco na línea que dicía Manolo, subvencións que neste momento veñen dos fondos europeos e que hai que axilizar e dar trámite porque o plazo de execución e de xestión é moi curto, non están prácticamente, bueno, si ves gráficos, ves a cantidad de importe que veñen xestionando ano a ano cada vez é menor e inferior. E digo que a Bisdusa é a gran ferramenta porque a partir desa ferramenta se poden facer un montón de actuacións. Dado, xa que te has comunicado por cortesía, xa dicho, mira, voy a ir esto, o no, no... No has conseguido. Respóndete tú solo, no te respondo a la pregunta, vamos. ¿Qué? Está fuera del partido. Joder, pero podría ser por cortesía, yo qué sé, o por... Yo que sé. Si yo solo lo hago por amor, pues a mí me... Sí, informativamente tampoco es que... ¿Qué otra pregunta? ¿Por qué a través de Bisdusa en una candidatura? ¿Por qué te incorporas a través de Bisdusa no directamente en la candidatura? ¿Por qué se decide esta... No sé si se pregunta para ti o para Elena o para otro asunto solo? Creo que unía un poco... o sentido dos dous, naide quería que se interpretara que gestionábamos isto desde unha revancha, desde un rancor, queríamos que prevalecese o perfil de a súa experiencia técnica e os objetivos en común, ¿no? Creo que, bueno, ainda que efectivamente eu sabía, porque además se fixo público que deixaba de pertencer ao Partido Socialista, esa condición, é dicir, ser membro do Partido Socialista, non era o que destacaba, ¿no? Para él, mirar chegar a un acordo. Era a súa capacidade de traballo, a súa formación, a súa actitud e cercanía que tivo nun curto espacio de tempo que me parecía, bueno, certamente, bueno, pues moi peculiar, ¿no? Como definía a xente, a pesar do curto espacio de tempo que tivo con responsabilidade,